galego, e para ello ten a palabra a súa portavoz, doña Ana Belén Pontón Mondelo. Señoras y señores convidados, deputados, deputadas, señor Feijóo. O seu discurso desta mañá, a verdade é que fai que a calqueira demócrata pois lle salten todas as alarmas vermellas. Fixe un discurso autocomplacente, un discurso onde nos repite as promesas de sempre, as mismas receitas, as mismas promesas que levamos escoitando aquí 8 anos, e un discurso sen corazón, alonxado das dificultades que pode creerme que son moitas, que forman parte do día a día de miles de galegos. A única novidade que nos presentou pois foi o seu seguidismo desa dereita extrema, e que se instalou na verdade única que pecha toda a porta ao diálogo nun momento crucial no que a solución só pode vir pola democracia. Esta crise do réxime do 78 aféctanos a todos e a todas, e é realmente un momento crucial que abre unha oportunidade para construir un país mellor e para non repetir os erros do pasado. E eu estou convencida que nesta encrucillada a única saída é a democracia. A democracia no seu sentido xenuíno, o goberno do pobo, polo pobo e para o pobo. A democracia é que a cidadanía poda tomar decisións clave en busca dese ben común. Democracia é votar, claro que sí, pero non só unha vez cada 4 anos para que logo gobernos como seu incumplan todo o que prometeron, sino que a democracia é tamén que as persoas podamos tomar decisións directamente sobre aquelas cuestións que van a afectarnos a nosa vida e tamén a vida dos fillos e a vida das fillas dos nosos fillos. O que non é democrático é que o goberno de Rajoy non dialogue, non escoite, que a súa única resposta sexa violencia de Estado. Isto, señor Feijóo, sí que é unha vergoña democrática. Todas e todos puidemos ver esas imaxes, esos vídeos da vergoña que percorreron todo o mundo vendo pois como se lle pegaba a persoas por querer votar. Desde aquí, toda a nosa solidaridade co pobo catalán que está dando unha lección de civismo, de pacifismo e de defensa da democracia. Anuncio-lle, señor Feijóo, que queremos que este Parlamento condene a violencia, que reclame diálogo e que reclame o dereito das persoas e dos povos a poder decidir, porque forma parte tamén das liberdades fundamentais. Díxonos, señor Feijóo, que lle doe Cataluña. A nos doenos Galiza, e doenos ver a un presidente que non exerce como tal, que usa este debate para rivalizar coa prensa da caverna madrileña no ataque a Cataluña. Este é un momento, señor Feijóo, para ter altura de miras e practicar a política con mayúsculas. Rajoy leva moito tempo demostrándonos que non está a altura e que é un irresponsable. Vostede hoxe sumouse a ese club. E penso que é importante que neste momento fagamos unha lectura correcta do proceso que estamos a vivir. A causa desta crise institucional, desta crise do réxime, non é o referendo. O referendo é un síntoma do cansanzo ante a falta de democracia, é un síntoma do cansancio ante o centralismo e o roubo de dereitos. Durante todos estes anos, aínda que vostedes non o queiran recoñecer, o talón de Aquiles da democracia española é a súa incapacidade para recoñecer que non existe esa ensoñación, non, na que levan 80 anos, non, desa España unha grande e libre, sino que en realidade existen nacións como a galega, a vasca, a catalán, e que a convivencia ten que ser en pé de igualdade, con respeto á existencia desos povos, e non con imposicións, e non negando a realidade. E señor Feijóo, eu sinto ter que non darlle a razón no relato que vostede intentou construir hoxe aquí, pois nesta mañá, e o certo é que nin vostede nin o Partido Popular representan a moderación e a concordia. Son vostedes un goberno de dereita extrema, e xa lle digo que non aceptamos leccións de democracia do Partido Popular. Non lle
aceptamos leccións de democracia a un partido da corrupción imputado polo seu financiamento ilegal, o partido de Rajoy, os 900 imputados. Vostede gábanse de que son moi contundentes contra na loita contra a corrupción. Xa o vimos, señor Feijó, o que fixeron cos discos de Bárcenas. A súa contundencia está en como destruen probas para que non se poida saber que o que realmente fixeron e que o que realmente roubaron. Ainda que tamén lle teño que decir que efectivamente a corrupción non é unha cousa exclusiva do Partido Popular, que hai unha corrupción deste réxime que afecta a empresarios, a banqueiros, a Casa Real e a propia Xustiza. Son, señor Feijó, vostedes quen constitúen un problema para a convivencia. E romperona cando pactaron co PSOE nunha tarde de agosto a reforma da Constitución para poñer os intereses da banca por riba da vida das persoas. Cambian a Constitución, esa que é intocable, e como son tan demócratas, ¿no?, demócratas de toda a vida, non fan un referéndum. Non vai a ser que a xente non lles dé a razón. Vostedes son os que impuseron unha reforma laboral que está creándolle moitas dificultades aos galegos e das galegas, porque sabe que temos os salarios máis baixos de todo o Estado e que o problema dos galegos e das galegas non é ter alguén que os guíe, que é o que vostede nos propuso hoxe como solución ao desemprego. Vostedes non só impuxeron unha reforma laboral lesiva, sino que tamén unha lei mordaza para que non podamos nin protestar nas rúas. Esa lei que non ve, non escoita, non cando, por exemplo, se fai apoloxía dos crimes da dictadura, pero que, sin embargo, condena 2 anos de cárcere a unha persoa por poñer un tuit. Son vostedes tamén o partido da amnistía fiscal, que, fíxense, era tal escándalo que até o seu tribunal constitucional tivo que declarala ilegal. E son vostedes quen amenazan a convivencia poñendo en marcha un plan de exterminio da lingua galega, cun decreto ilegal, un decreto que o único que quere é que o noso idioma siga perdendo e perdendo cada vez máis falantes. E son vostedes tamén o partido das cloacas do Estado, montando unha policía política, igual que no franquismo, para elaborar informes falsos e difamar a oposición e a políticos cataláns. Isto te lo afina la Fiscalía. Lembran? Ese ministro segue sendo agora mesmo deputado do Partido Popular. E son vostedes quen ameazan a convivencia cunha recentralización política que descuartizou o Estatuto, señor Alberto Núñez Feijón. O Estatuto de Galiza, hoxe papel mollado, porque o seu goberno deixou primeiro que non se desenvolvera, era pequeno ni no desenvolveron. E agora mesmo, no proceso de recentralización que se viviu con esta crise, ningunha das cousas que din ese estatuto se poden desenvolver. Señor Feijó, con toda honestidade, vendo caleo historial do seu partido e sin entrar hoxe nesas amizades perigosas, nos álbumes de fotos, creo que vostede non pode vir aquí a presentarse como salvador de Galiza e o adalide da democracia, porque iso é un esperpento digno de Valle Inclán. Mire, o noso problema non é que o pobo de Cataluña queira decidir o seu futuro, o noso problema é a dependencia de Galiza. O noso problema é un presidente empeñado en manter unha Galiza dependente do centralismo. Vostede anda dicindo, non, que si Cataluña toma o camiño da independencia vamos a arruinarnos, non? Básicamente é a última mensaxe coa que vostede pois pregoa. Pero certo, señor Feijó, é que os galegos e galegas onde pagamos os nosos impostos é Madrid. É Madrid quen se está quedando cunha parte importantísima dos impostos que pagamos neste país. Quen aprobou as reformas da lei da reforma laboral, as leis mordazas, as amnistías ilegais é o seu goberno. É o seu goberno que nos agasalla coas peaxes máis altas, cos salarios máis baixos e con retrasos e máis retrasos nas infraestructuras do noso país. E foi o seu queridísimo goberno central quen empezou cos recortes nas cuestións importantes para a vida da xente, sí? Nas medicinas, nas pensións, na escola pública e na dependencia. E todo porque había que salvar a banca. E mentras esta é a realidade de Galiza, vostede intentando convencernos de que o noso problema é Cataluña. Non, señor Feijó, o noso problema é vostede, o noso problema é o centralismo, o noso problema é un réxime esgotado e caduco. E o grande reto que nos temos como país é rachar precisamente coa dependencia, confiar nas nosas propias forzas, empoderar a Galiza.
E o preocupante é que vostede leva 8 anos pasando olímpicamente de exercer como presidente de Galiza e preferindo ser un fiel recadeiro de Rajoy. E ten que explicarnos, se é que quere ou se é que pode, o porqué desta deixación de funcións. Se a vostede non lle importa o ninguneo e os desplantes do seu amado líder, o señor Rajoy, é cousa súa. Pero o que é imperdoável, o que non lle perdoarán nunca os galegos e as galegas é que permita que desprecien e discriminen a este país deste xeito. E dígolle que o que xa me parece de nota, pois é que nos diga que o que podemos esperar de aquí a 2020 está reflexado no espello deste ano. Mire, permítame que lle mostre o que leva pasado este ano. A súa maioría absoluta. La inversión en Galicia baja de 1.000 millóns, algo inédito desde 2003. Fomento retrasa a chegada do AVE a Galiza. Fomento rechaza traspasar a AP9. Pero isto non é o que pasa en todas partes. O PNV, 3.380 millóns para alta velocidade. De la Senra, comprométese ao corredor mediterráneo. O vemos mesmo a de Guindos como lle ofrece 2.000 millóns de euros máis a Cataluña. E a Galiza que, señor Feijó? Recortes. Este é o espello no que ten que mirarse. Esta non é a imaxe dun país ideal, non é a imaxe dun gañador, é a imaxe de alguén que nos fai perder e perder e perder. Pero permítame que siga falándolle dese espello, que dese retrato, desa imaxe que real que a que vostede deixa no espello. Empezou como presidente prometéndonos un centro de día en cada concello. Aínda estamos agardando. Prometeunos un fondo pro crecemento, investimentos en reformas estruturais no lácteo, no forestal, priorizando a innovación. Aínda estamos agardando. Pemex ia instalarse en Punta Langosteira e íamos a renovar toda a frota da petroleira mexicana. Aínda estamos agardando. Iba a promover a ordenación forestal, reducir os lumes e ampliar a base territorial das explotacións. Aínda estamos agardando. Vostede prometeu que a Xunta ia financiar o AVE a Lugo. Aínda estamos agardando. Vostede dixo que iba a haber novas vías para as industrias auxiliares. Aínda estamos agardando, señor Feijó. Prometeunos o maior concurso eólico da historia. Aínda estamos agardando. Máis emprego de mellor calidade. Aínda estamos agardando. Listas cero nas escolas infantís. Aínda estamos agardando. Bla, bla, bla. Podíamos seguir así, señor Feijó, porque vostede practica bla, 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 bla. Ven coas mismas promesas, coas mismas cousas unha e outra vez. Efectivamente, a imaxe do seu goberno e a imaxe do seu fracaso. Para que non sea el porice a bancada popular, xa lle digo que non todo van ser críticas. Quero agradecerlle o ataque de sinceridade que tivo este domingo, onde limos un titular que estaba vostede obsesionado por todo o que non fixo. A verdade é que a obsesión ten que ser grande, señor Feijón. Ten que ser moi grande. A realidade dos galegos e das galegas non é esa zona de confort que vostede ten en Montepío. O que vemos son miles de familias que non teñen praza nas escolas infantís. Mire, son Vigo hai 3.000 persoas agardando en listas de espera nas escolas infantís. As caixas finlandesas, non? A súa gran aposta pola recuperación demográfica. O certo é que, señor Feijó, cada vez estamos peor, sabe? Porque isto non vai de caixas finlandesas, isto vai, claro, de salarios finlandeses. E esa non é a realidade de Galiza. A realidade é que vostede non fixo o maior concurso eólico da historia, fixo o maior parón eólico da historia. O seu sectarismo, o seu interese por regalarlle o vento de Galiza ás grandes empresas dese sector, pois hai unos por un ollo da cara a este país. Fíxese, eu estaba por propoñerlle, non, que agora estamos nesta nova etapa en que hai unha nova doutrina do Tribunal de Cuentas, quizáis estaría ben que vostede voluntariamente se ofrecera a que o coste do seu sectarismo por anular un concurso eólico legal
non o pagarán os galegos e as galegas. Claro que o pague vostede do seu bolsillo esos 3 millóns de euros. É a nova doutrina do Tribunal de Cuentas. Claro, todos os galegos e galegas imos ter que pagar non só esos 3 millóns de euros, pagamos moito máis, porque perdimos 8.000 empregos, perdimos 1.800 millóns de euros en investimentos no noso país nun momento de crise económica, e vostede impediu que se puxeran en marcha proxectos clave para este país, como era un grupo lácteo galego. Vostede, señor Feijó, é o responsable de paralizar o desenvolvemento da enerxía eólica das renovables do noso país, que sabe que é clave para poder loitar contra o cambio climático. Señor presidente, vostede de verdade pode manterse a súa palabra sin poñerse colorado de que isto, de que estamos creando emprego de mellor calidade? De verdade que pode decirlle, pois, algunha das xornalistas que cubre hoxe neste Parlamento que firma até 22 contratos nun mes por un salario máis ben cativo, que hai emprego de calidade? Vostede pode decirlle a unha enxeñeira industrial que hai pouco que se licenciou, que estudiou duramente, que traballa por 900 euros, porque son os salarios que se lle están ofrecendo, que hai empregos de calidade? Vostede pode poñerse diante de algunha desas 200.000 familias que viron como seus fillos tiñan que marchar ante a falta de oportunidades? Pode poñerse diante desas familias e decirlles, mirando a sos ollos, que hai emprego de calidade? Pode vostede vir a visitar os meus veciños de Sarria e decirlles, mirando a sos ollos, que esta é a legislatura do rural? Sabe que lle dirían, se vostede se atrever a facer iso? Diríanlle que esta é a legislatura do abandono. As nosas gandeiras cobran o prezo máis baixo do leite de todo o Estado. O eucalipto sigue avanzando de maneira imparable. Non sei se que pensan que agora os turistas van vir aquí a ver coalas. Asistimos con pasividade e ineptitude do seu goberno a agonía dun sector que debe estar vivo, proporcionar soberanía alimentaria, estabilidade demográfica e atención humanizada ao noso territorio. No noso mar, as rías sen sanear, unha perda importante de empregos e moitas incógnitas sobre como afectará o Brexit a nosa pesca. Vostede, señor Feijó, non fixo que avanzaran os sectores productivos, pero tampouco está sendo o campeón da innovación. Mire, falounos de polos aeronáuticos, fíxonos anuncios de todo tipo en relación coa innovación, pero o certo é que detrás de todo ese bla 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 sabe o que hai, e é que Galiza está na cola da innovación. Estamos na cola da innovación, e con vostede de presidente nos últimos anos destruíronse a mitade, desapareceron a metade das empresas tecnolóxicamente innovadoras. Fíxese, índice da competitividade rexional da Unión Europea. Pasamos dun índice de 45 en 2010 a descender 7 puntos. Non incrementamos, descendemos, señor Feijó. Un retroceso que se explica en unha parte moi importante polos recortes na innovación. E non lle estamos dicindo desde o BNG, estallo dicindo a Unión Europea. Pero a mellor falta, a mellor mostra da súa falta de proxecto económico está na denominada Lei de Fomento da Implantación Empresarial, que en realidade é unha lei de fomento da depredación. Unha lei cobarde, improvisada, sen diálogo, máis propia dunha república bananeira que dun país moderno. Con esta lei, proxectos como a mina de Corcoesto terían ido adiante. Con esta lei promóvese o descontrol do eucalipto. Con esta lei desprotéxense os dereitos dos propietarios particulares e das comunidades de montes en beneficio das grandes empresas. Nós sempre vamos defender que este país necesita industrializarse, desenvolverse, innovar. Pero este, desde logo, non é o modelo. O modelo non é desenvolver Galiza destruindo o territorio e o patrimonio cultural. Vostede está importando o modelo de Guinea cando podía ter apostado por imitar a Noruega ou a Dinamarca. Hai, señor Feijó, outros camiños que vostede non quere explorar. Ningunha soa medida para favorecer o peche dos ciclos productivos en Galiza. Ninguna medida real, a pesar de que o digan na retórica, para reverter a deslocalización tan importante que se está producindo a Portugal. Non contempla actuacións específicas para crear emprego con salarios decentes e tampouco ninguna actuación para apostar pola innovación. Vostede
non ten proxecto de país e o único que fai é entregarlle Galiza a prezo de saldo ás multinacionais. O tempo, señor Feijó, dirá... O tempo nos dirá cale a porta xiratoria que vostede vai usar. Pero falemos agora dos servizos públicos. Nesta materia, vostede dixo no debate de investidura e, en certa maneira, volveu-nos a deciros pola mañá, fixo-nos pues, unha afirmación que realmente sorprendente. ¿No? A teoría é que os recortes melloran a prestación dos servizos públicos. ¿No? Creo que neste momento están pensando desde Suecia en entregarlle a vostede un premio Nobel por esta grande aportación que acaba de facer á economía. Sabe o único que mellorou nestos anos? Os beneficios das empresas que vostede está privatizando unha parte da sanidade, da educación e dos servizos sociais. Falemos, señor Feijó, desa realidade que vostede descoñece ou que pretende, non sei se ocultar. Empecemos por a dependencia. Hai neste momento 17.000 persoas dependentes que teñen dereito a esa prestación e que están agardando a que o Estado cumpla co que di a lei, porque por lei teñen dereito. Vostede hoxe, igual que na súa investidura, xa lles dixo que non as vai atender a todas, que non vai atender esos 17.000 dependentes que teñen ese dereito e cos que vostede non cumple. Pero sabe que hai unha maneira de arranxar esta situación, porque é un problema de fondos, é un problema de recursos que se destinan á dependencia. O Estado ten unha débeda con este país de 150 millóns de euros en dependencia. Vai vostede reclamala? Vai ser valente por unha vez defender os intereses de Galiza e non defender os intereses do señor Montoro? Sexa valente, sexa militante de Galiza por unha vez. No ensino, vostede deixou de investir 400 millóns nas universidades, fálanos de ordenadores, pero é que recortou 1.500 profesores e profesoras e pechou, fíxese, señor Feijó, 100 centros de ensino público mentre se incrementan os centros e os recursos para a privada. Ese é o seu modelo. E lamento que siga vostede financiando a esos centros do Opus Dei que segregan os nenos e as nenas por o seu sexo, porque vostede o que está facendo cos recursos de todos os galegos e de todas as galegas é financiar o elitismo, a desigualdade de xénero e con ela está alimentando a violencia contra as mulleres. E falemos tamén, señor Feijó, da sanidade. Aquí o certo é que vostedes está empregando a fondo, traballando duramente para converter nun negocio a saúde das persoas. Sempre que nos fala da sanidade, vostede fundamentalmente nos fala de cemento e de estadísticas. Sempre se esquece do máis importante, que son as persoas. E as persoas neste sistema sanitario están sufrindo dunha maneira moi clara os recortes que puxe en marcha o seu goberno. Vostede fala de máis hospitais, pero o que temos é menos camas instaladas que cando vostede chegou á Xunta de Galiza. E o certo é que ningunha persoa neste país se pode crer que as listas de espera baixaran, porque non coñeza ninguén que vira, desde logo, como melloraron nesa situación. Mire, podríamos tratar moitísimos casos. Eu traio un aquí por se a vostede lle parece interesante. Xosé María ten moita dor na columna vertebral. A ustedes dalles igual, en fin. Xa sabemos cal é a súa sensibilidade. A súa médica solicita... Silencio, por favor. A súa médica solicita unha resonancia magnética en setembro de 2016. Danlle cita un ano despois, e eso sí, derivando a privada. E agora, no mes de setembro, danlle cita para ver os resultados desa resonancia en outubro de 2018. Señor Feijó, invito a que vaya vostede a Xunto de Xosé María e lle explique que a espera media neste país é de 38 días. Non sei se vai ser capaz de creerlo. Pero isto non é un caso, Temos
Temos moitísimos, eu podría estar aquí os 11 minutos que me quedan de intervención enseñándolle citas como estas de persoas reais, non das súas estadísticas, que en marzo de 2017 lle están dando citas para o ano que ven, para febreiro de 2018, e son miles e miles de casos, non un, nin dous, nin tres, nin anécdotas. Esta é a realidade das súas listas de espera. Pero tamén ten vostede neste momento de novo a un sector moi importante do noso país preocupado polo que sigue facendo coa sanidade e ten nas rúas a xente que non quere que se supriman as áreas sanitarias do Salnés, de Valdeorras, da Mariña e de Monforte. E non o queren porque detrás desa supresión desas áreas sanitarias non hai ningunha mellora. Hai un modelo que realmente xa fracasou e creo que o lógico sería que vostede escoitara e que vostede retirara esa reforma regresiva da Lei de Saúde de Galiza. Ainda que, bueno, eu sonlle sinceira, teño moitísimas dúbidas de que vostede vai a querer retirar esta lei. E quizáis, creo que neste terreo hai algúns retratos que poden explicar o porqué vostede non quere ou non pode retirar esta lei. Permítame, si non lle molesta, que lle ensine unha foto. Sí. Non unha foto con barcos, non se preocupen. Eu, señor Feijóo, non sei si vostede se recoñece nesta foto. Non sei si pode decirnos quen son as persoas que están con vostede nesta foto, a que se dedican. Creo que é unha pregunta importante. Ben, voullo decir eu, porque sabe xo que a vostede non lle interesa falar desta foto, porque vostede ocultou esta foto. Ocultou esta foto e hasta incumpliu a lei para ocultar esta foto, porque incumpliu a lei de transparencia que lle obriga a publicar os seus actos e donde vostede acude en calidade de presidente da Xunta de Galiza. E sabe por que vostede o fixo? Sí, porque vostede non quería que a xente soupera que foi o invitado de honra do lobby da sanidade privada. Que méritos fixo vostede para ter esta distinción? Invitado de honra da sanidade privada. Quizáis a resposta pode estar no decreto que acaba de aprobar no Consello da Xunta, polo que vai derivar 100 millóns de euros da sanidade pública a privada. Quizáis esa é a resposta desta foto. É imprescindible, señor Feijóo, que nos aclare por que oculta as súas reunións cos lobby da sanidade privada. Silencio, por favor. Ben, falemos agora dun asunto. Eu creo que os cidadáns deste país se merecen que os representantes podamos falar en liberdade, sin os insultos que temos por detrás, en fin. Falemos de políticas de igualdade. Vostede empezou como presidente da Xunta envalentonado dicindo que ia acabar coa desigualdade salarial. Nada máis e nada menos. E agora é vostede o campeón do incumprimento das leis de igualdade. Se nos demostrou que para vostede as políticas de igualdade son un apéndice, un elemento decorativo, non? Como un xarrón que vostede pon encima dunha mesa. E eu quero dicirlle que a mí me parece indignante a frivolidade coa que vostede actúa neste tema. Mire, hoxe anunciounos que iba a facer un plan de corresponsabilidade que era o primeiro que había no mundo, non case, dixo na Xunta, fin. É que xa houve un plan de corresponsabilidade durante o goberno bipartito, por certo, un plan que vostede incumpriu e que votou abaixo. Pero sabe cal é o resultado do seu compromiso coa corresponsabilidade? Pois hai que medilo nos orzamentos. Sabe cal é, despois deste anuncio do plan de corresponsabilidade, o grado de execución do programa de apoio á conciliación da vida laboral? O 3,2%. E mire, vostede en violencia de xénero, me gustaría me poder falar,
Vostede en violencia de xénero fixo referencia a que a principios deste ano chegáramos a un acordo en materia de violencia de xénero, e efectivamente o noso grupo trouxe unha proposta a este Parlamento para que houbera un grande pacto galego contra a violencia de xénero, porque creemos que é un dos principais problemas que ten esta sociedade. E eu ese 25 de xaneiro podo decirlle que saín contenta deste Parlamento, porque pensei que estábamos facendo algo importante. E hoxe, sabe o que vexo? Que neste 4 de outubro de 2017 o resultado é decepcionante, porque vostedes non están cumprindo co que poñíamos nese acordo, e o que se están é mesmo recortando servizos que neste momento teñen as mulleres. E non hai incremento de recursos, nin hai unha maior atención por parte da Xunta de Galiza. Fíxese, ven a este debate e resulta que no programa no que están os recursos destinados a axudar as víctimas de violencia de xénero, segundo os datos oficiais que o seu goberno nos manda a este Parlamento, só executou 3 de cada 10 euros. Señor Feijó, a súa política de loita contra a violencia de xénero é unha vergoña, porque as súas cifras son unha vergoña. Quédanos moi pouco tempo. A min gustaríame, señor Feijó, que nos explicara outros incumplimentos que vostede ten das leis. Por que incumple a leis de medios públicos deste país? E por que ten secuestrada nunha parte a democracia neste Parlamento? Temos unha comisión de investigación das caixas que leva sendo bloqueada desde a súa Constitución. Xa traballou durante un mes e medio de verán. Moito ten vostede que ocultar no desfalco das caixas para que esa comisión siga pechada na realidade e sin que podamos dictaminar nin decirlle os galegos e galegas que pasou, quen foi responsable do saqueo das nosas caixas. Pero leva vostede tamén 4 anos bloqueando outra comisión, que é unha comisión importante, a Comisión de Investigación sobre o Accidente de Angrois. O seu partido, a semana pasada, perdeu unha oportunidade de ouro, pois realmente, para recuperar un pouco de dignidade, apoiando a Comisión de Investigación que se constituiu no Congreso. Eu lamento que o seu partido votara non. Pero o certo é que logo vostede fixe unhas declaracións que a min, por o menos, me chamaron a atención, porque vostede se ofreceu a ir comparecer ao Congreso dos Deputados. E eu digolle, se vostede cree que ten algo que decir sobre o accidente de Angrois, se Galiza ten algo que decir sobre o accidente de Angrois, por que non constituímos esa comisión de investigación que tamén están pedindo as víctimas? Porque é evidente que temos moito que decir. Sexa valente, señor Feijón. Como vostede pode deducir, desde o Bloque non avalamos a actuación do seu goberno e constatamos o fracaso do modelo Feijón. Vostede ten a responsabilidade de ter feito a crise máis longa e intensa, medrou a pobreza e a desigualdade, multiplicou por 4 a débeda pública e privatizou elementos importantes do noso sistema de benestar. E tamén responsabilidade súa ser o presidente que máis atacou a nosa autoestima, a nosa lingua, a nosa cultura, en definitiva, o que máis nos une como galegos e como galegas. Pero efectivamente, o mundo non xira sobre a súa cabeza. E hai neste momento un debate máis de fondo que ten que ver con este réxime do 78, con esa arquitectura institucional que se fraguou durante os anos da transición. E eu, este creo que é un debate importante, e penso que esta cuestión no debate de política xeral do noso país tamén debe de merecer atención das forzas políticas galegas. Eu creo que debemos de facer balanzo de que significaron o Estatuto, a Constitución, e que ese balanzo temos que facelo efectivamente en termos relativos, vendo como nos foi os galegos e galegas nesta situación. E eu neste tema creo que é importante que reparemos en algunhas cousas. Hoxe vivimos e traballamos en Galiza menos persoas que en 1981, cando se votou o Estatuto. Desde a década dos 90, fíxense, señorías, emigraron de Galiza 500.000 de persoas, é como se desapareceran a cidade de Vigo e da Coruña. Unha parte importante do territorio está despoboado e hai
pérdida de fala, e temos un problema moi grave coa pérdida de falantes do noso idioma. Nestas décadas, a pesar do que vostede nos dixo hoxe, o certo é que Galiza non converse. Eu creo que hai cousas que como galegos e galegas temos que reflexionar, non? A principios dos 80 éramos o 6% do produto interior bruto do Estado e hoxe non somos nin o 5,2. En 1985, o 10% de todos os traballadores e traballadoras do Estado eran galegos e hoxe somos menos do 6%. Eu creo que é evidente que máis alá de malos gobernos que os houbo, a Constitución e o Estatuto non conseguiron arranxar os nosos problemas estruturais. E como lle dixen, o Estatuto, que sempre foi un instrumento cativo, pequeno, para as necesidades do noso país, o certo é que neste momento está dinamitado polo proceso recentralizador. Estamos nun momento de cambio de ciclo, gústelles a vostedes ou non, e o certo é que nos cremos que temos que pensar ao grande e con ambición de país. Cada povo ten que buscar a súa propia folla de ruta e andar o seu propio camiño, pero importante é camiñar e non retroceder. Por iso anuncio que vou a propoñerlle a todos os grupos que poñamos en marcha unha ponencia para superar o actual marco estatutario e constitucional e que con diálogo, debate, dotemos a Galiza dun novo estatuto, dun novo estatus de nación que nos permita decidir sobre a economía, sobre as finanzas, sobre os dereitos sociais, sobre as nosas autoestradas, aeroportos e portos. E desde esta ponencia, desde o Bloque Nacionalista Galego, tamén con toda normalidade e naturalidade imos defender as nosas propostas. Propostas como estas bases democráticas que xa presentamos hai semanas e coa que queremos construir unha Galiza de progreso, unha Galiza de igualdade, unha Galiza que deixe atrás arcaísmos como a monarquía e que blinde dereitos e liberdades cívicas a través dunha Carta de Dereitos Sociais. Unha proposta aberta, sinceira, para que nesta Cámara podamos debatir sobre como vamos construir a Galiza do futuro. Pero eu tamén creo que dentro deste debate é moi importante saber cales son as propostas que ten o presidente do Goberno, porque nos grandes debates, señor Feijón, vexo a vostede ausente, descolocado, sin realmente ser capaz de estar á altura do momento que estamos vivindo. Leva vostede un ano desaparecido no debate do modelo de financiamento. Hoxe díxonos que o noso modelo de financiamento con que non vai pactar é con Madrid, con Castela e León. En fin, eu creo que era moito mellor que pactáramos primeiro en Galiza porque non coñecemos as súas propostas. Remate, por segundo, favor. De o modelo sobre o cambio de ciclo, non, o esgotamento deste réxime, o que vostedes chaman o debate territorial, que no fonde o que está latexando en todo o que estivamos debatindo e en todo o que está pasando neste momento no Estado. Mire, Cataluña está avanzando cara a un proceso constituinte, evidente. Euskadi, o seu presidente, o señor Urkullu, afirmou que vai reclamar nese debate sobre a reforma que a Euskadi se recoñeza como unha nación nun Estado confederal. No Bloque temos a nosa proposta, que se quere ya podo trasladar hoxe mesmo. E nestas últimas semanas tamén outros falaron sobre este tema, non? Mesmo o líder a nivel de Estado do Partido Socialista, pois dixo algo que é un avance en termos democráticos e que recoñece que Galiza, Euskadi e Cataluña son nacións. Pero neste momento o importante é saber que defende Alberto Núñez Feijóo. Vostede neste debate, cando isto se plantexe nestes termos, Feijóo, que vai defender? Galiza nación ou Galiza regionalidad? Remate, por favor. Creo que é unha cuestión importante, señor Feijóo, na que vostede ten que mollarse, porque este tema sabe que vai ser clave para o noso futuro. Desde logo, remato, señor presidente, un pobo para avanzar necesita esperanza, confianza en sí mesmo e capacidade para poder tomar decisión sobre aqueles aspectos vitais. Vostede nunca foi capaz de estar á altura deste reto e eu estou convencida de que os galegos e galegas merecemos algo mellor que o seu goberno. Son tempos de cultivar a esperanza, a unidade en defensa dos intereses de Galiza e a confianza nas nosas propias capacidades e potencialidades.
Esa esperanza foi o motor dos cambios máis importantes que viviu o noso país nos últimos séculos. Esa esperanza que naceu das xeracións nós, das Irmandades da Fala, da Asamblea Nacionalista de Lugo ou do Partido Galeguista, e que logo continuaron outras organizacións que seguimos defendendo a idea de Galiza como un proxecto viable. Remato, señor presidente, eu formo parte dunha xeración a que se nos di que non temos dereito a decidir nada. Eu non puiden votar nin a Constitución nin o Estatuto, e non é xusto que, igual que a min e a maioría dos que hoxe vivimos e traballamos en Galiza, se nos diga que ese é unha realidade pechada que non temos nin dereito a cuestionar. Gracias. Eu, como galega, nin me resigno nin me conformo co que hai. E remato, se mo permite, terminou o seu tempo, señor presidente, cunhas palabras dunha sufragista que nos ensinou que para conquistar dereitos efectivamente hai que loitar por eles. Emil Pankhurst, unha muller que foi desde logo perseguida por defender o dereito a voto. As mulleres, decía, espertamos tarde, pero unha vez decididas, nada na terra e nada no ceo fará que as mulleres cedan. Gracias. É imposible. Nós tampouco cederemos na defensa de Galiza, da Gracias, igualdade, da democracia Pontón. Gracias, e da liberdade. Señora Pontón.